Adega vai solicitar á Sala Terceira do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e no contexto dos procesos xudiciais abertos en relación con proxectos de parques eólicos sobre terreos afectados polos lumes que se aplique o artigo 59 da Lei 7/2012 do 28 de xuño de Montes de Galicia, que dispón no seu parágrafo terceiro que en terreos afectados por incendios forestais non poderá producirse un cambio de uso en 30 anos. Do conxunto de proxectos eólicos cuxas autorizacións foron impugnadas por Adega ante o Tribunal, 4, Neboada, Orballeira, Rodicio 2 e Xeada, pretenden ubicarse integralmente en áreas queimadas, mentras que outros 2, Monte de Croa e Zamorra, inclúen na súa poligonal superficies afectadas polo lume. A Asociación Ecoloxista alega que a medida ven xustificada pola necesidade de rexenerar o monte queimado e, en particular, de minorar na medida do posible o risco de erosión vencellados incendios forestais, risco que se agrava dramáticamente no actual contexto de cambio climático. Fronte a esta ameaza, as obras necesarias para construir e operar un parque eólico nun territorio queimado ou nas súas proximidades poden contribuir a agravar os fenómenos erosivos e os arrastres, o que faría máis difícil a recuperación hidrolóxico forestal das zonas queimadas. Asemade, a instalación dun parque eólico nun terreo queimado ou en áreas próximas reduce a calidade do hábitat de moitas especies e a disponibilidade de recursos xa moi mermados por causa dos lumes, o que dificulta aínda máis a recuperación da funcionalidade dos ecosistemas e das poboacións afectadas. Adega considera pertinente facer un chamado ao Goberno galego para que adopte todas as medidas precisas para axilizar a recuperación desas superficies, incluída a suspensión de oficio da executividade das autorizacións administrativas relativas aos parques eólicos que se ubiquen sobre superficies queimadas.